A edil de Cultura Herminia Pouso, xunto con varios dos membros que integran a Comisión de Festas, foron os encargados de desgranar boa parte do programa das festas de verán deste ano. Os festexos desenvolveránse do 2 ao 6 de agosto e incluirán un amplo abano de actividades dirixidas a satisfacer a todo tipo de públicos. No momento de facer esa programación, pois o que pretendíamos era presentar actuacións que fosen de un abanico diverso para que toda a poboación pudera ter algo do seu agrado. E eu penso que esperamos conseguir esa finalidade e temos as actuacións estelares, como xa demos a coñecer no seu momento, o xoves teremos a Mago de Oz, teremos despois o sábado a Merche, teremos o domingo a Treixadura e teremos tamén un tributo a Sete Vidas de Antonio Flores que será o venres. O pregón inaugural dende o balcón da Casa Consistorial correrá este ano a cargo do actor Ricardo de Barreiro. Ás 10 da noite teremos o pregón desde o balcón de Concello a cargo do Ricardo de Barreiro, conocido actor nacido en Lousame, actor, escritor, entre outras facetas da súa vida, un artista. Traballou en películas tan conocidas como Cerdo 211, en series, agora está traballando en series que están facendo en Fariña, en fin, en infinidade de series, non? E obras de teatro. Dende a comisión organizadora quixeron agradecer tamén tanto ao Concello como ás principais empresas colaboradoras e a hostelería a súa colaboración para conseguir que as festas tiveran o mellor cartel posible. Agradecer ao Concello a súa colaboración, sin o cal sería imposible facer estas festas, así mismo a todas as empresas que están no libro de publicidade, con un agradecimento especial, como non, a Frinsa, con Gals e o Gadi Siper, tamén a hostelería e o comercio do pueblo que nos están axudando cos seus donativos, e, en fin, en todo o pueblo en general, non? Animar a todos os cidadáns a que disfruten destos días, a que compartan unhas xornadas lúdico-festivas en compañía de familiares e amigos e que decirlle que desde o Concello, pois estamos traballando sin descanso para que todo isto poda ter, digamos que, unha finalidade axeitada e que sea do agrado.